Hoxe en Ata Cociña experimentamos co arroz para descubrir se hai vida máis aló da paella e a vela se é comestible. Son os dátiles bons para a anemia ou estamos ante outro mito menos fiable que as primicias de Lidia Lozano? Diferenciamos os tipos de mesa que nos podemos atopar nun banquete e elaboramos un cóctel ideal para entoar panxoliñas. Comezamos, pasade a Ata Cociña. Ola amigos, benvidos un día máis. Aquí tedes o protagonista principal do noso prato de hoxe, faldra de cordeiro. Queredes coñecer o desafío? Imos a velo. Ben, o correo de hoxe envíanolo Felipe, dende Teo. Felipe contanos que a súa familia é das que pensan que o arroz só se pode preparar de dúas formas, ou branco ou en paella. Contanos que detestan calquera variedade un pouco caldosa, polo que ao final sempre o fan do mesmo xeito. Felipe pídenos axuda para prepararlles un prato de arroz con ingredientes diferentes, pero sin exceso de auga, é dicir, o que lle chamamos en cociña un arroz seco. Ben, nós en este caso vamos a facer un arroz de cordeiro cun toque oriental. Bueno, xa vedes, pois tamén temos por aquí curry, noz moscada, pasas, piñós, así diferentes ingredientes que lle van a dar ese toque un pouquiño exótico. E a peza que imos a utilizar é a faldra de cordeiro. O primeiro que vou a facer é poñer unha pota ao lume e despois sigo vos comentando. Vamos a poñer xa unha pota grande porque nesta pota vamos a facer todo o proceso, de acordo? Entón, poñémola xa ao lume e engadímoslle unha gotiña de aceite na parte de embaixo. Aceite suave, xa sabedes, para cociñar, que pinte un pouquiño o fondo da pota. E vamos ao tema da falda. Sabedes que a faldra pois é unha peza do cordeiro, non é un corte pois demasiado habitual, ou polo menos presentalo así aparte, pero sí que é certo que, inda que non teña demasiada carne, sí que é moi saboroso. E para preparar arroces, pois a faldra xunto co peito ou co costelar, que son as partes, digamos, que teñen menos cantidade de carne, pero sí que pois van moi ben para facer este tipo de elaboracións. Entón, o que vamos a facer é cortalo deste xeito, simplemente seguindo as costelas, de acordo? Mais ou menos, pois eu o que fago é cortalo de dous en dous, que queden dúas costeliñas, de acordo? Nas partes que son un poquinho máis grosas, pois con unha é suficiente. Esta receita coido que é unha boa maneira de aproveitar a faldra, que moitas veces pois non sabemos, se non a facemos asada co resto do animal, pois non sabemos moi ben que utilización darlle, non? Pois esta é unha delas, xa veredes que resultan uns arroces moi aromáticos e moi saborosos. Entón, antes de sellala, o que facemos é engadirlle un pouquiño de sal. Iso é, salgamos ben, e un pouquiño de pimenta. Xa sabedes, de muiño, millor que millor. Vale, perfecto. O aceite xa o imos tendo quente e o que vamos a facer agora, como xa sabedes sempre que arrancamos guisos, estofados, etc, é sellar a carne, de acordo? Entón, intentade sempre que a parte da carne, é dicir, a costela para arriba e a carne para embaixo, polo menos para ese primeiro golpe de selado, de acordo? Ben, témolo listo. E tentade eso, adecuar, como vos digo sempre, un pouquiño pois a pota que vayamos a cociñar, pois para que polo menos o cordeiro pois poda quedar dunha vez posto no fondo do prato, de acordo? Ainda por riba, como despois llevamos a engadir arroz e tal, pois é necesario que teña bastante sitio para que despois crezca o arroz e se cociñe todo dunha maneira ideal. Entón, isto deixámoslo por aquí, xa podemos retirar este platiño e vamos a empezar a cortar as verduras. Ben, no primeiro momento, inda que vexades que temos máis verduras, non as vamos a engadir todas de primeiras, o que vamos a engadir, vou baixar un pouco para que tampouco toste demais. Vamos a engadirlle primeiro o pemento vermello e a ceboleta. Vale, vamos a engadirlle unha vez que este selado xa por riba, nesta mesma pota. Entón, coa cebola simplemente facemos unha xuliana, suficiente. Perfecto, vou coller un plato para irlo colocando. E un pouco de pimento vermello. Vedes que teño aquí tamén unha berenxena, pero esta engadiremos ya máis adiante e con outro proceso para que non se desfaga. Pimento vermello, dúas láminas, xa sabedes, tentai que non leve nunca a parte branca. E con esta pois facemos unha pequena paisaniña. Tampouco fagades cortes demasiado pequenos, porque é unha cocción prolongada a que vai levar coa cocción do arroz. Entonces, se facemos moi pequena, prácticamente as verduras vanse desfacer. Entón, noutros casos sí que vos digo que fagades cortes máis finiños, pero neste caso, con facer estos dados sería máis que suficiente. Ben, que outra cousa llemos engadir aquí de primeiras
antes de pasar o resto das elaboracións. Pois o que vamos a facer é engadirlle un pouco de xenxibre. Vedes que teño aquí xenxibre, xa vos teño comentado que a mellor maneira para pelalo é realmente telo en auga por espazo dunhos 10 minutiños e despois simplemente cunha culler raspando a pel, xa vedes que a solta perfectamente, de acordo? Vedes que sae con relativa facilidade e o que pasa, o que conseguimos é prácticamente non ter ningún desperdicio. Prácticamente, simplemente lle sacamos a pel, de acordo? Xa vedes que é un tubérculo moi aromático e de feito eu adoito utilizalo sobre todo en estos guisos xa desde o principio e o que vou facer é, non o vou picar, vai a quedar así enteiriño, vámoslo a meter durante todo o guiso, durante toda a cocción do arroz e despois retirámoslo, simplemente o que lle vai a dar o aroma, porque xa sabedes que se o picamos pero non nos rallamos queda moita fibra, porque realmente é bastante leñoso, entonces podería ser incluso desagradable na boca. Imos agora a nosa sección na que intentamos falar de falsos mitos que a veces son verdadeiros e outras non. Imos o que hai de certo. Hola Dani, é certo que os dátiles son bo para anemia? Isto é certo. Os dátiles teñen moitos minerais. Por un lado teñen potasio, que sabedes que é bo para axudar a non reter líquidos no organismo. Tamén ten moito calcio, que como tamén sabedes é fundamental na creación de osos e dentes. Pero se nos centramos no tema de se son bons para previr a anemia, direivos que hai estudos que dicen que 100 gramos de dátiles, pois digamos que cumplen a achega diaria de ferro. E como sabedes, a anemia precisamente é a falta de ferro no organismo. Estamos falando da anemia máis común, a que se lle chama anemia ferropénica. Así que xa sabedes, 100 gramos de dátiles ao día axudan a previr anemia. Ben, amigos, xa vedes que temos aquí o cordeiro xa selladiño, xa douradiño, xa vedes a cor que lle quedou. Engadimos pimento vermello, ceboleta e ese cachiño de xenxibre, de acordo? Entón, ahora xa temos isto máis ou menos refogado, empezamos a engadirlle o líquido. Neste caso, vamos a botarlle pois un choupiño de brandy. Deixamos reducir ben. Podedes utilizar outro tipo de alcohol, incluso tamén o podedes flambexar, pero non sería necesario. Dadelle bastante lume para que evapore o contido alcohólico, é máis que suficiente. Temos por aquí un pouquiño de caldo. Se vos podedes facer pois caldo de cordeiro sería ideal, senón caldo de polo, tenreira, valería perfectamente. Entón, como xa sabedes, eu vos digo moitas veces de introducir as especies xa nun medio líquido para que non se queimen. Ben, pois temos aquí o curry e a noz moscada que acabamos de relar, de acordo? Sabedes que sempre recén reladas son moitísimo máis saborosas. Entón, xa temos prácticamente o brandy que xa desapareceu, xa o que nos queda é máis breve que outra cousa e o que facemos é engadir xa o caldo. Temos que ter controlado máis ou menos 2 partes de caldo por unha parte de arroz, de acordo? Xa subimos o lume a tope e unha vez que arranca a ferver, mentres aproveitamos para ille engadindo estos aromas dos que vos estaba a falar. Entón, noz moscada si que botadelle pouquiña porque é unha especia moi potente. Entón, simplemente o que sería unha culleriña de moca, que é a do café solo, para entendernos, non? E de curry si que xa lle podedes cargar un pouquiño máis. máis ou menos pois o doble ou un pouquiño máis da cantidade que lle engadimos de noz moscada. De feito, xa sabedes, sempre isto engadimos no medio líquido para que non se toste, para que non se torre e non aparezan aromas ou sabores amargos. Entón, vedes que temos por aquí o resto dos ingredientes. Bueno, temos o que son as pasas, procurade que sea pasa sin semente, uns piñóns que saltaremos despois xunto coa berenxena e xunto co cecimbre. O cecimbre é esta erviña que en castelán lle chamamos hierbabuena, vale? Pois que saibades que en galego é cecimbre, vamos a botarlle tamén ao final e lle dará ese toque fresco a nosa elaboración, de acordo? Entón, deixamos que arranque a ferver para engadir o arroz. Vedes que, por suposto que o cordeiro, pois, en pezas grandes ten unha cocción moi prolongada. Sin embargo, na faldra, como é tan finiña prácticamente, se nos vai a facer o mismo tempo que arroz. Nesos 18-20 minutos estaría completamente lista. Eu, de todos os xeitos, adianto un pouquiño con ese selado previo e con estos minutiños nos que tarden levantar o hervor para que este un pouquiño máis de tempo. Pero esos 20-25 minutos, despois co reposo, vai quedar a carne que se quere empezar a separar do oso, que é perfectamente o momento no que estaría a punto. Vedes que xa está a ferver, engadimos entón o arroz.
Aí, este vai ser suficiente, máis ou menos, xa sabedes a proporción para que quede un arroz seco, como nos reclamaba o noso amigo. Estamos a falar de unha parte de arroz por 2 de líquido. Este mismo prato podedelos deixar pois cun punto caldoso, poñendo 2 partes e media de auga por unha de arroz, de acordo? Entón, xa vos teño dito moitas veces o tema do sal. Sempre que facemos arroz hai que salalo neste momento para que o arroz, cando se hidrate nun medio salgado e quede saboroso, de acordo? Entón, salgamos xa de primeiras. Estamos a falar de que igual puxemos 140-150 gramos de arroz, entonces ten que levar a súa cantidad de sal axeitada, de acordo? Ben, vamos a ir cortando xa a berenxena e un poquinho as ervas. Vou coller un bolciño por aquí e vamos a empezar co cecimbre. A berenxena, sabedes, témola que cortar o momento na que vayamos a cociñar, porque senón o que pasaría é que se nos oxidaría demasiado, de acordo? Entón, cecimbre, simplemente as folliñas máis verdes, ímolas quitando. Vale, perfecto. Ben, témolo listo. Bueno, unha vez que engadimos tamén a noz moscada, pois sabes que a noz moscada, como moitas especies, foi un ben moi preciado, sobre todo na Idade Media. E aquí, pois, en España, digamos que na época dos mouriscos non se utilizou demasiado, pero sí que despois se empezou a integrar en moitísimas receitas. Incluso se chegou a utilizar como incienso. Os monxes na Idade Media queimábana a modo de incienso. Ben, temos por aquí o cecimbre xa picado e as pasiñas xa vou engadir aquí neste bolciño. Os piñóns non, o piñóns o que vou a facer é saltealos para cociñalos un pouco, para quitarlle ese toque amargo, vale? Entón, mentre seguimos aquí facendo estas cousiñas, o noso arroz que xa vai collendo moito corpo, paramos e preparamos o noso trago como todos os días. Imos o misturado de hoxe. O trago de hoxe chamase Christmas Carol. Comezamos con 2 boliñas de xeado de nata, 3 decilitros de leite, e vamos a engadirlle, temos aquí máis ou menos 50-80 gramos de turrón brando. Vamos a rompelo un pouquiño para axudarlle a máquina tamén a que triture un pouquiño mellor. Vale, é importante para este trago o tema do turrón brando, de acordo? É un pouquiño de canela en pó, inda que lle vamos a engadir tamén espolvorear despois o que é o vasiño por riba, imos lle engadir tamén unha pouca no que é a elaboración, de acordo? Aí, suficiente. Vamos a poñer xa a máquina a traballar. Esta vai a costar un pouquiño polo tema do turrón, vale? Pero deixade a traballar ben, que quede o máis fino posible. Temos por aquí tamén un pouquiño de améndoa picada, neste caso améndoa torrada, vale? Para que non lle dé ese toque amargo. Moitas veces para cociñar sí que utilizamos a améndoa crúa, pero neste caso vamos a utilizar améndoa torrada, de acordo? Entón xa prácticamente isto o temos ben finiño. Vale, témolo listo e vamos xa a colocalo no seu vasiño. Aí o temos, perfecto. Entón rematamos cun pouquiño de améndoa pola parte de enriba e tamén un pouquiño de canela en pó. Aí o temos listo. Imos para a zona do empratado con o noso trago de hoxe. Aí tedes, Christmas Carol. O que imos a facer agora é cortar a berenxena e salteala co resto dos aromas. Acordadevos esas pasas que vos comentaba, o cecimbre, os piñóns. Non llevamos a engadir nada de graxa, porque xa vades a ver como o propio piñón vai a soltar pois unha especie de aceite. Sabedes que todos os froitos secos teñen bastante cantidade de aceite. Entón, simplemente, estando aí o lume, sabedes como van a empezar a brillar e van a coller pois ese brillo característico que lle dá o seu propio aceite cando está a sair hacia fora. Entón, eu o que fago para non queimalos demasiado, para non torralos, quentar moi ben a tixola, despois engadilos e retiralos do lume, e simplemente ilos traballando así un pouquiño para que se vayan cociñando. Se vemos que a tixola perde moita temperatura, volvémolos, pero sempre cun ollo aí posto, de acordo? Ben, vamos a ir cortando a berenxena.
A berenxena tamén, dicirvos que cando saltemos a berenxena o que temos que ter en conta é que ten que estar o lume moi quente, porque a berenxena é como unha esponxa, recolle demasiada graxa, entón, inda por riba, se a tixola non está quente, o que vamos a facer é que se nos vai enchoupar de graxa, de acordo? Entón, cortamos así uns pequeniños dados, perfecto, e este cachiño tamén, vamos a colocalo así. Perfecto. Volvemos aquí. Estes piñóns xa están perfectamente para seguir coa elaboración. Entón, vamos a engadir as pasas tamén antes de engadirlle nada de aceite e que colla outra vez temperatura. Bueno, sabedes que o arroz pouquiño lle falta. O que vou facer agora, sabedes que está prácticamente seco. O que vou a facer agora simplemente é apagarlle o lume ou simplemente retiralo e darlle esos 5-8 minutiños de reposo, que é co que o arroz vai a quedar clavado. Veña, vamos aí coa berenxena, entón, ahora sí que xa engadimos o aceite, e cando este ben quente, é cando engadimos a berenxena. Coido que esa cantidade é suficiente, non lle vou engadir máis, pois non vaime enfriar demasiado a tixola. E vamos salteando. Perfecto, isto que faremos é, cando colla xa un pouquiño de cor, podémolo integrar co este arroz ou simplemente servilo nun bolsiño aparte ou nun ladiño do prato como guarnición. Ben, isto xa prácticamente o temos listo, o arroz simplemente precisa deses minutiños de reposo. O que vamos a facer é cultivarnos un pouco no ámbito do protocolo. Imos ao dicionario de boas maneiras. A maioría das veces, cando nos poñemos a elexir que mesa utilizar para unha comida ou unha cea, non temos máis que arranxar co que temos, pero no caso de que teñamos pois diferentes onde elexir, deberíamos ter en conta diferentes criterios. Por un lado, o tamaño. Do mesmo xeito que non podemos poñer a moitos comensais nunha mesa demasiado pequena para que non estén tan apretados, tampouco deberíamos poñer poucos comensais nunha mesa demasiado grande, facendo así que tiveran que falar as voces ou incluso prácticamente nin encontrarse durante a comida. Decirvos tamén que o número de cadeiras ten que ser exactamente igual ao número de servizos e, lóxicamente, os servizos en función dun número de comensais. Isto, pois, un pouco en canto pois aos tamaños da mesa. Vamos a falar agora do que son as formas. Vedes que temos aquí estes debuxiños e vamos a falar primeiro do que é a mesa redonda, a que fixo famoso o rei Arturo. Vedes que nesta mesa redonda a conversa sempre é moi fluida, porque o que fan é que todos os clientes ou todos os comensais vense as caras. Deste xeito, pois, non hai conversas ailladas. E tamén podemos dicir que non é unha mesa para grandes egos, porque se vos fixades, as presidencias non resaltan, non están colocadas nun sitio específico ou privilexiado, simplemente están pois ao mesmo nivel que o resto dos comensais. Despois da mesa redonda, vamos a falar de outra mesa que fixo famoso tamén o rei Arturo, pero o dos Monty Python, é a mesa cuadrada. Se vos fixades, é unha mesa moi utilizada en restaurantes para grupos reducidos de persoas. Normalmente dinos o protocolo que só habería 3 números posibles de persoas que debemos sentar nunha mesa cuadrada, que serían 4, como é o caso deste dibuixo, 8 ou 12. É dicir, que por cada cara da mesa só poderían estar sentados 1, 2 ou 3 persoas, de acordo? Xa vedes que as presidencias tampouco resaltan, simplemente están ao mesmo nivel que o resto dos comensais. Xa vos digo, son utilizadas sobre todo en restaurantes, pero para grandes números de persoas non adoitan a ser utilizadas. A seguinte da que imos a falar é a mesa rectangular. Esta sí que é moitísimo máis utilizada. E a particularidade que ten é que podemos ter os dous tipos de presidencias, o que sería a presidencia a inglesa, na que as presidencias están nas esquinas da nosa mesa, ou a presidencia a francesa, que estarían colocadas no centro do lado máis longo. De acordo? Esta sería, como vos digo, unha das máis utilizadas ou a máis utilizada. Prácticamente idéntica desta mesa rectangular, teríamos o que sería a mesa ovalada. Simplemente ten a particularidade, como vedes, que non ten esquiñas. Deste xeito, todos os comensais terían unha persoa á esquerda e á dereita, pero a diferencia que ten é que solo admitiría o que a presidencia a francesa, é dicir, no centro, xa que, como vedes, as esquiñas son redondeadas e non hai sitios definidos nas dúas esquiñas, de acordo?
Bueno, vamos simplemente co empratado, xa vedes, vamos colocando un pouquiño de arroz, tamén con uns taquiños de cordeiro. Fixadevos no xenxibre que introducimos ao principio, prácticamente non se desfai, queda completamente enteiro, e a idea é simplemente que traduza o seu aroma ao prato, de acordo? Bueno, xa vedes que é un prato con ese corte pois un pouco oriental, pois cos sabores que lle engadimos. Recórdame un de, sabedes como se chama o chino máis rápido? Non sabedes? Chum! Bueno, seguimos aí a colocación. Sabedes que neste caso, vedes o saltadiño que tiñamos coa berenxena aí apartado, que vai ser o que lle dé o toque aromático, co cecimbre, coas pasas. O que vamos a facer é engadirlo despois por riba. Ahora vou colocar uns taquiños de cordeiro para que se vexan ben, eso é. Sobre todo as partes así máis douradiñas. Aí está, perfecto. Entón, este xa podemos retirar. Vímonos para aquí e engadimos un pouco da berenxena. Pois eu o que vou a facer é colocarlo por este caronciño. De acordo? Aí está. Témolo listo. Voulle botar unha gotiña de aceite de oliva virxen extra pola parte de arriba. Perfecto. Prato listo. Aí tedes arroz con cordeiro e un toque oriental. Ben, Felipe, que nos escribías dende Teo, aí que tes un prato de arroz seco e que non é como de toda a vida. Eu recomendo que o fagas na casa e xa me contarás se és aceptado ou apedreado. E vos, desde a vosa casa, xa sabedes, desafíos como este son os que precisamos aquí en Ata Cociña para seguir cociñando. Vémonos no próximo programa, amigos.